O delegado territorial da Xunta en Pontevedra, José Manuel Corestourís, asistiu esta mañá ao replanteo das obras de ampliación do IES Francisco Asurei de Cambados, acompañado polo xefe territorial de Educación, César Pérez, polo concelleiro de Educación, Vítor Caamaño, por representantes da empresa San José Construcións e polo director do centro, Ángel Manuel Rei, quen destacou a necesidade destas obras. Unha zona que temos actualmente de trasteiro, que estamos utilizando de trasteiro, pois vai ser acondicionada, vaise poñer unha cuberta, vanse crear 7 aulas para ciclos de FP para formación profesional básica. Grazas a esta ampliación, o centro poderá atender a demanda da implantación da FP básica, así como a adaptación dos ciclos formativos profesionais á LOMCE, que pasan a ter unha duración de 2.000 horas. O delegado territorial da Xunta destacou que esta inversión de preto de 800.000 euros ven confirmar o compromiso do Goberno autonómico coas infraestructuras educativas de Cambados. Unha inversión de que ronda os 800.000 euros, por lo tanto, estamos a falar dunha obra das máis importantes que está facendo a Consellería nestes momentos, non Salnés, por suposto, pero incluso na provincia de Pontevedra, e destacar tamén que, antes comentábamos con Vítor, estes últimos anos en Cambados, xunto con esta obra, se van a investir alrededor de 3 millóns de euros en todos os centros de Cambados. En algúns deles contamos coa colaboración do Concello, tamén agradezco a Vítor sempre esa boa disposición que ten. O concelleiro de Educación, Vítor Caamaño, agradeceu estes investimentos. Pues sabemos que cando estamos falando de ciclos formativos, de formación profesional, falamos máis alá do que é o sector educativo, non? Falamos das posibilidades de emprego, de traballo de cara ao futuro, entonces, pues bueno, aquí os ciclos no Asurei sempre estiveron demandados, sempre se traballou moi ben, sempre estiveron moi ben cubertas a matrícula e a verdade é que, bueno, totalmente satisfeito e con espírito colaborador para que isto se leve adiante e seguir colaborando coa Administración Pública, coa Xunta de Galicia, coa Consellería. As obras do Asurei comezarán o 23 de xuño en canto remate o período lectivo e teñen un prazo de execución de 4 meses. Aínda así agárdase con que rematen antes para que o centro este en condicións para comezar o novo curso en setembro.